Isto empezouse a formar para ter contacto no ano 1975. Tardamos 5 anos en chegar ca agua a servicio nas casas. Porque claro, é o que se dice, foi feito os primeiros anos, éramos moi poucos, e se traballou moito a man. Porque ademais era unha época que se facían moitas traídas en todos lados. Facíanse, era o apogeo de facer traídas de aguas. Eu teria, sobre 25 anos teria. E, bueno, pois empezaron o presidente, o primeiro que se fixo unha directiva aí, os maiores, e que reunimos unha asamblea, e acordamos de todos os domingos pola mañán ir ao monte a facer as zanjas, e empezouse a facer a obra. Cando empezamos a facer o primeiro pozo, hubo que facer a zanja para que salira agua do pozo, e desvaligouse as paredes da zanja, que de hasta aquí enterrado. Quedou unha cabeza fora, cada cabeza fora, os compañeros que tiñas, con a sacha un que tiña, hasta que me tiraron por riba. Ese quedou enterrado, pero peor fun eu dentro dun pozo. Que entrei a un pozo que ten 12 metros aí arriba, para engancharlle unha tubería de agua que ven do outro lado, e o gas da cola esa do azul, me comeu o oxígeno, cando cheguei a mitad non era eu. E dixe, tirarme rápido para arriba ou baixarme para o fondo. Pero por fondo era peor, me tiraron para arriba, non me andaba agarrado a corda que me estaban subindo por un sarilla a man. Cando cheguei arriba quedei esparramado no suelo. Cartos non tiñamos, houbo que tirar do corpo, e como se pudo, e hoxe está isto aquí montado. Ojalá, me gustaría que a xente nova e non a tan nova, que supera valorar o que aquí hai e o que temos. A xente, os veciños, non facían caso. Pensaban que era unha trula, non? Pero despois, máis tarde, foron se dando conta e tal, e cada un puxo o seu graniño de arena, non? Había algún que ainda estaba nas desconfianzas que isto que non iría adiante, que se iría todo perder o tempo, que ibase a cobrar e a xente estaba un pouquiño de lado, porque ainda tiña unhas desconfianzas, que isto que era un terreno perdido, que andábamos peleando contra as pedras do ayuntamiento, e dicían algúns deles uns comentarios que había por aí. Non foron pedras do ayuntamiento, foron as cousas a forza de voluntad, forza nosa. O máis gustou foi buscar agua no monte. É moi curioso, había un señor aí que xa morreu de Preiras, que era un técnico que eu ao principio collí un pouco de cachondeo, pero era moi eficaz. E fomos ao monte, tiño compéndalo dese, e decía, no, por aquí hai agua, por aquí. Eu ao principio collí un pouco de cachondeo, entonces sabía por onde pasaba un manantial cerrado, e dixille eu, míreme aquí, mire por aquí se hai agua. E díceme, no, aquí non pode haber agua, que é un alto, pero por favor, míreme que eu quería comprobalo con picaresca, no? E cando botamos, dice, coño, pois sí que hai agua, aquí hai un manantial fuertísimo. E dice, a ver que metros está. Entón botábamos unhas monedas de cobre nas mans, non podía ter ningún metal, nin anel, nin reloj, non podías ter nada, nin ningunhas chaves do coche, non podías ter nada de metal no bolsillo. E así que lle botei a primeira moneda, pum, parou, e dice, cousa máis rara. Eu deu unha risa, porque sabía por onde pasaba, e deu unha risa, é verdad, deu unha risa. E dice, a ver, vamos a intentalo outra vez. E ao botar a primeira moneda, pum, o péndalo paraba. Entón dice, por que te ríes? Home, me río porque por aquí pasa un manantial entubado, e eu quería comprobalo, se efectivamente era eficaz. E así foi, entón nos foi marcando os manantiales, e por aquí sí, por aquí no, e fixemos as captacións que a man, con palas, palas, pero traballando os veciños todos, que nos deu moito traballo, foi moi custoso. Despois, xa unha vez que estaban os manantiales buscados e todo eso, xa foi cousa dunha empresa que fixo o resto do traballo. A veces había que ir algún día a facer algunha cousa extra, pero bueno. Antes era unha desgracia. Antes había 4 veciños que tiñan uns pozos salteados e daba por dille por favor a que che deran agua. Un desastre. Hoxe polo menos, a parte de ter pozos de barrena que hai, temos un manantial de agua maravilloso. Porque temos que pasar todos pola directiva, todos. E o que non lle poña interés non sabe o que ten.
Se pasamos todos como estamos pasando todos, sabemos lo que temos e sabemos valorala. Se lle metemos nas mans nunha empresa, a empresa tanto lle dá. Recibo o canto e a pagar. Eso non é así. Porque esta é unha calidade de agua moi boa. O mínimo de cloro, pagamos moi pouquiño ao ano, levamos traballo, pero toca unha vez cada 30 anos, cada 20 anos, e compensa moito. Puxeiros ten a agua da traída, pasou o ondamiento, pero a algún se lle pesa da cabeza, porque hai que pagar, sabes? Fixemos reforma todo dos depósitos, enfermamos a instalación toda con acero inoxidable e fixamos moita cousa para ter agua, porque antes a agua era moi xusta. Fixamos os pozos e agora a agua, temos agua 100%. E cando veñen estes veranos que non hai agua, e moita xente se queixa que non hai por aí que non hai agua, e nós seguimos tendo agua, porque témola cuidada, e témola saneada, e témola ben. O precio que pagamos é irrisorio e despois, de alguna maneira, pois é un elemento que en certos momentos nos une a todos moito máis, porque todos puxamos para o mismo lado. Empresas mellor que nós, que empresa vai a gestionar isto? Ninguna. Unha boa agua, potable, garantizada, iso 100%. A agua é moi boa, non vivo agua de Mudarín, nin agua desa comprada. Non levas a analizar a agua de Compedos, dos meses, dos tres, a agua perfectamente. Eu digo francamente dunha maneira, se nosotros temos uns manantiales propios onde buscamos pola nosa propia sangre, que está aí, que miramos lo que ven, está aí. A que nos veña unha agua onde veña que nos la metan dentro, eu non cambio a agua que temos de aí pola que me metan, pola que me den. Eu non a cambio por nada, por diñeiro ningún. Por eso temos ese arraigo, esa cousa de dicir, joder, tanto como traballamos e agora que non lo queiran facer desta maneira, iso nos doi un pouco a alma dentro. E hoxe non podemos volver outra vez para atrás. Iso é impensable volver para atrás, vamos. Eu non quixera chegar a ese punto.